Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Nesta ocasión temos un que facemos habitualmente por estas datas, que é un pouco facer balance de como foi este curso escolar, o segundo da pandemia, que xa seguro que todos escoitáchedes e lichedes moitas informacións sobre o que aconteceu durante todo este curso, porque hubo varias ondas da pandemia, ou a polémica coas máscaras, e quitalas ou non, máis todo o aprendizaxe que está polo medio e os cambios que se aveciñan de cara ao próximo curso, porque entra en vigor a LOMLOE, pero só para os cursos impares. En fin, moito que comentar, así que temos hoy 4 protagonistas con nós, 2 de maneira presencial e 2 de maneira telemática, así que saudamos os que están aquí comigo na mesa. En primeiro lugar, o director do Instituto de Chapela en Redondela, Miguel Pérez, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén está con nós a presidenta de FOAMPA, Silvia Salvande, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. E de maneira online temos o presidente da Asociación de Directores de Centros Públicos de Vigo e o director do CEIP, Chans Benbrive, Juan Carlos Abalde, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, boa tarde. E tamén está con nós o responsable provincial de ensino do sindicato UGT, Cristóbal Salgueiro, que tal? Moi boa tarde. Hola, que tal? Buenas tardes. Bueno, unha vez presentados a todos, pois a primeira pregunta creo que é clara, que fagades un balance cada un desde a vosa perspectiva de o que vivíchedes, de como foi este segundo curso escolar da pandemia. Así que, polo orden que vos presentei, Miguel, comezamos contigo. A ver, o balance que fago deste curso, bueno, pois é sobre todo positivo porque nos adaptamos e o superamos. Pero sí que foi un curso moi duro e eu creo que foi dos cursos máis duros dos últimos anos. Incluso me atrevería a decir que máis duro que o curso pasado. O curso pasado tivemos unha adaptación fortísima, con unos cambios tremendos, produto dun protocolo de distancias, de limpeza e tal, pero había aínda como un espírito de resistencia, de cambio, de esto lo vamos a superar, de vamos alá e tal. Cando chega este curso, seguimos igual, seguimos coa distancia, seguimos coas nosas máscaras, e chega un momento, polo menos nos o que vimos principalmente entre o alumnado, de fastío, de cansanzo, desto non se vai acabar nunca. Pasamos unha etapa e ven outra e ven outra. E, sobre todo, a lectura que fixemos, polo menos do profesorado do meu centro, é que a volta das vacacións de Nadal hubo un baixón grande, unha tristura, casi diría eu, que se prolongou prácticamente hasta que empezaron a caer as máscaras. Entonces, sí que considero que foi un curso moi duro, donde eu felicitaría especialmente o alumnado a súa capacidade de adaptación, porque aparte do profesorado e as familias, vale, que podemos pasar mal, tivemos que facer moitísimos cambios, pois eles como xente nova, se lles veu privado durante moitísimo tempo de que é a educación en sí, que a educación non é só pues, recibir aprendizaxes, ter competencias, sino a relación entre eles. Esa relación cortouse e afectoulles non só a nivel académico, sino principalmente na súa saúde mental. E creo que ese é o concepto que temos que utilizar principalmente. Sí. Dende FOAMPAS, como vivichedes este curso? Bueno, pois nós tamén efectivamente coincidimos en parte do que acaba de decir o compañeiro, e é certo que foi un curso moi complicado, pero igual para as familias foi un pouco menos complicado que o ano anterior. Pero tamén é certo que creou moita incertidumbre o tema de que nun sitio se pudera quitar a mascarilla, noutros non, sobre todo o tema nos pequenos era super raro que puderan estar xogando xuntos no parque, pero despois non poderan interactuar xuntos na clase, no tema de comedor igual. Foi un curso marcado máis por decisións políticas en moitas ocasións que por decisións sanitarias. Entón, bueno, para as familias foi un pouco raro, había moitísima incerteza, e a verdade é que eu tamén creo que o importante de todo isto é que o pasamos, o curso se pasou, se o superamos, e agora esperemos a ver que pasa que nos depara o curso que ven, e sobre todo a nos preocupa moito efectivamente a saúde mental das criaturas. O vemos xa en etapa máis incluso de primaria, que nos IES, eu creo que o tema está complicado. Nos fixemos este curso, 2 charlas nos IES co tema da saúde mental, e a verdade é que foi
apoteósico, o sea, nunca tivemos tanta xente, tantas familias, tantas criaturas, tantos pais e nais preocupadas polo tema da saúde mental. E eu creo que iso vai ser o gran reto do curso que ven, e tamén preguntarnos por que as criaturas non se querían quitar a máscara. Eu creo que tamén é unha pregunta que temos que ver como a solventamos o ano que ven, porque eu creo que aínda haber alguén que vai querer con máscara o curso o ano que ven. Saúde mental, que logo tamén ampliaremos eso. Juan Carlos, como foi para, no teu caso, os coles de infantil e primaria? Pois un pouco comparto a opinión do director do IES, non? Para nós, así como ano pasado, foi un ano que ao final acabamos todos satisfeitos e contentos porque se habláramos o curso, bueno, a incidencia do COVID nos centros foi moi escasa. Este curso foi moito máis duro, a percepción que temos todos, que o ano pasado. Primeiro, porque parecía que as escolas estábamos a contracorrente do que sucedía na sociedade. Na sociedade vivíamos que parecía que non había existido o COVID, se había volto a costumbres de tempos anteriores. E na escola seguíamos mantendo uns protocolos que costaba moito levar, mantelos por eso, pola diferencia que había co exterior. E despois, sobre todo, a partir de xaneiro, houve un montón de incidencias, sobre todo en nenos de positivos, e despois os continuos cambios de protocolo foron supoñendo ter que irse adaptando a novas circunstancias que non foi doado. No último cambio de protocolo, xa casi finalizando o curso, abría a posibilidade de eliminar unha serie de medidas que levábamos ano e pico implantándoas e que, bueno, un mes de finalizar o curso. Entón, para a sensación generalizada nos centros de primaria é que foi un curso bastante duro, incluso máis duro que o curso pasado. Cristóbal, dende UGT, que percepción tienes? Hola, ¿qué tal? Bueno, un poco al hilo de lo que comentan los compañeros, yo creo que percibimos desde UGT, por los comunicados o por las comunicaciones que digas desde los distintos centros, es un poco en esa línea. Fue duro porque era combinar un poco, venir con arrastrando protocolos que estaban establecidos y además falta también un poquito de apoyo en cuanto a la administración, en cuanto a medios, ¿no? Es decir, empezaban a caer los desdobles que se habían, digamos, facilitado un poquito la labor en el primer año de pandemia. En este, pues, cayeron en muchas ocasiones. Exigió un esfuerzo mayor por parte tanto de las familias como de los docentes, ¿no? En ese sentido. Entonces, yo creo que sí, como la complejidad de la situación fue un poquito mayor en ese sentido, ¿no? Se echaban menos un poquito de apoyo de la administración en cuanto a esos medios. Incluso con cambios importantes a nivel ya incluso de evaluación, con los cambios de la LOMLOE. Tenemos un final de curso, que se retiran las pruebas de septiembre, se ponen en junio, justo en ese momento se retira profesorado de apoyo de los centros, justo en el momento en el que a lo mejor hace como un poquito más de falta y asistencia. Entonces igual se viene un poquito complejo. Nosotros desde UGT también hicimos hincapié en lo que comentaba la compañera de FOAMPA del tema de incluso asistencia emocional hacia los alumnados, hacia el alumnado en los centros educativos, y también se veía como una falta de asistencia en ese sentido, ¿no? Se veían unas necesidades y no se hizo un apoyo importante de esas necesidades. Entonces, bueno, la situación fue un poquito compleja. Esperemos que ahora empiece un poco a salir de esa situación y de esa complejidad. Comentaba de eso, o tema casi todos o tocache da saúde mental. Os datos falan por si solos, seguro que todos os bichedes, incluso tratamos aquí nun debate precisamente a saúde mental e tamén tentando un pouco nos escolares, pero todas as novas falan de un incremento de conductas suicidas, de autolesións, de trastornos de alimentación e incluso a Confederación de Salud Mental Española dicía un aumento no número de intento de suicidios en idades xóvenes, o sea, menores de 18 anos. Eu recordo falar en Radio Vigo con Miguel que ti xa alertabas de que nos institutos de Redondela pasaba isto. Sí, que vamos. viviches este curso. Más que alertar solo nos institutos de Redondela, creo que estaba sucedendo en todos os institutos de Galicia e nas escolas. É dicir, o tema da saúde mental sempre estivo aí. Que pasa? Sempre estivo tapado por moitos dos nosos prejuizos e estereotipos. Antes acudir a un psicólogo ou a un psiquiatra, pois era algo que había que ocultar. Ose, por sorte, xa dicimos isto como ir ao dentista, polo menos é unha gran maioría de nós. Nos este ano sí que todos os institutos de Redondela presentamos unha iniciativa que compartimos con outros centros para que a Xunta dé un paso adiante en este tema.
que haya protocolos de prevención de suicidio, que se están dando casos, e non estivemos casos, o que decías antes, autolesións, simplemente depresións. Son xente que desde o que é a escola é complicado tratar eses temas, porque nós non somos psicólogos. Entonces, es como a un amigo lle podes axudar e dicir, bueno, pues ánimo e tal, estar encima, pero aí tiene que haber profesionais dedicados a eso. Los equipos de orientación específico que atenden, por exemplo, os casos de suicidio nos centros non deron abasto, porque igual tiñan 2 persoas para toda a provincia de Pontevedra. En ese sentido, sí que faltan medios e falta coller isto, pero ben, porque para nós en este momento sí que é o principal problema, e unha familia pues ten que acudir a un psicólogo, se quere ir pola pública ten que esperar, e ten que esperar unas listas de espera importantes. Entón, a non ser que dispoña económicamente de poder acudir pola privada, é complicado. E creo que isto foi unha realidade que viron todos os centros. Tamén nos centros de infantil e primaria, Juan Carlos, isto se notou. Son idades diferentes, por eso digo, no proceso formativo. A ver, a problemática nos centros de educación infantil e primaria é diferente. Sí é verdad que somos conscientes de que en secundaria e con adolescencia sí que hubo un montón de problemas de tipo emocional, incluso con problemas xa bastante graves, ¿no? Infantil e primaria, bueno, tamén é verdad que levamos os centros dende fai uns anos dándolle bastante importancia á educación emocional e que o benestar emocional está presente nos claustros e se están facendo un montón de estrategias para traballar eses temas. Entón, se incorporou xa a práctica docente diaria na maioría dos centros. Entón, eso sí, quizáis tamén axudou un pouco. Pero sí é verdad que estes 2 anos non foron doados para os nenos e hai un montón de cousas que lles costa, non? Desde as máscaras, desde a súa imaxe persoal, a relación, moitas cousas os nenos comprendían, como podían estar mellor na rúa con amigos, e na escola tiñan que estar separados dos seus amigos porque eran de clases diferentes. Claro que foi difícil. Ahora, bueno, son nenos todavía máis pequenos, están máis acollidos, ao mellor por no entorno familiar, e xa te digo, o apoio que teñen tamén pola figura do titor nos centros, pois igual axudou a que non houbera o que está pasando, que somos conscientes que está pasando na secundaria, sobre todo na adolescencia. Iria, dende as familias, como vivides este tema? Se nos comentaron as charlas no instituto, pero tamén dicía que, claro, non todos ten recursos para ir a un psicólogo privado. No, con moita preocupación, e incluso tendo recursos, non hai axenda para os privados. Creo que denunciaba a Asociación de Psicólogos que non hai, teño que pechar as sendas porque non dan abasto. O sea, entón, creo que a media de espera é de 9 meses a un ano na sanidade pública. Entón, bueno, non ten moito sentido que efectivamente non se teña máis presencia ou unha figura, igual que reclamamos a figura da enfermeira escolar, eu creo que tamén é necesario a figura de un protocolo de suicidios ou para prever a saúde mental das nosas criaturas. Eu creo que efectivamente a reclamación que fan dende Redondela é moi acaída e eu creo que é moi necesaria. E é necesaria en todos os niveis, incluso en infantil e primaria, porque nos últimos cursos estamos vendo como efectivamente se empeza ese problema, ese aillamento e esas necesidades. Entón, a nós creo que o gran tema e o gran reto que imos ter o curso que ven e dende FOAMPAS nos preocupa moitísimo, a verdade. Cristóbal, ti que negocias coa administración, o que comentaba Miguel, o tema de reforzar, por exemplo, o servicio de orientación, iso é unha posibilidade porque está claro que os centros non dan abasto con este tema. Sí, a ver, te comento, con el tema concreto de los centros de Redondela sí se trató, incluso a nivel de jefatura territorial, y hay declaraciones de buenas intenciones, pero medidas reales, que es lo que piden, digamos, los centros, no se implementan, ¿vale? Entonces, igual incluso el COVID ha puesto de manifiesto situaciones que se vienen dando, pero que pasan más desapercibidas. Y a lo mejor esta es una buena ocasión como para seguir incidiendo en eso y reclamar a la administración que ponga medios para solucionar ese tipo de situaciones en cuanto a estabilidad emocional y problemas emocionales tanto de los docentes como lo que decía la compañera también de FAMPA, incluso en infantil y primaria. Pero hay declaraciones de buenas intenciones, de se va a hacer todo lo posible, pero realmente medidas físicas reales no han tomado nada durante este curso y no se prevé. Yo creo que es importante reclamarlas. Nosotros las hemos reclamado, en distintas reuniones con la administración se han reclamado y lo único que hemos obtenido hasta ahora son buenas intenciones, pero pocos resultados reales, ¿vale? En ese sentido.
Eu só quería apuntar que no meu centro que chega aos 1000 alumnos e alumnas, este ano contamos con unha praza de orientación só. Unha persoa para atender a orientación profesional e persoal de 1000 alumnos e alumnas. Entón, reivindicamos isto e a dirección do noso centro dimitiu en pleno sin resposta. Esta dirección deixa mañán cesamos como dirección, pero quero que quede claro que este curso escolar tivemos 1000 alumnos e 1000 alumnas atendidas por unha orientadora. É a mesma que fai a valoracións de NEAE, que fai a valoracións de adaptacións, que é a mesma que se hai algún problema que no cole está máis atendido con profesores de AL e IPT, que chega e esa mesma persona é a que ten que facer as valoracións para 1000 alumnos. E sin valoración non hai subvención, non hai apoio, non hai profesor de apoio, non hai nada. E non hai ni siquiera profesor de apoio, porque a Consellería, que nós tamén tivemos unha reunión coa Dirección Provincial, nos di que sin valoración do orientador non pode dar un recurso, porque non lle vale nin o psicólogo privado, non lle vale nada. Entón, unha persona que atende a 1000 alumnos, cale o ratio da atención? É imposible, o sea, que lle toca un minuto para cada uno. Sí. O sea, como se fai unha valoración, como se fai un informe, como se dá apoio. Se xa temos escasez de medios de profesores de apoio, que este ano non houbo, tendo en conta que se cambiou na mitade do curso, o sea, cando xa estaba o curso empezado e xa estaba o currículum feito, en xaneiro decidiuse cambiar e que se acababa o curso en xuño. Entón, e que non había recuperación e nada. Había profesores de apoio sin estar. Entón, bueno, dende o 7 de xuño estaría mirando, dende maio, mirando para a pared, porque non hai outra solución. Entón, se xa non hai recursos para aí, non hai recursos para nada. Se xa nos centros, en algúns hai poucos recursos de AL e IPT, cando chegan esos rapaces aos institutos, que pasa con eles? Desaparecen. O problema sigue existindo. E con un orientador para 1000 alumnos, que é a media, pois non sei, nós non llevemos ningún sentido. Sí. Iso coincido plenamente con él. Sí. Cristóbal, isto que contou Miguel de Chapela pasa en máis lugares? O sea, que só hai un orientador para un ratio tan grande de alumnos? Digamos que la plantilla establecida en los centros, en los de secundaria, digamos por cupo, en función del número de alumnos, se establece un número de profesorado, ¿vale? En los de primaria está establecido otro sistema, que es el de catálogos, y se establece por el número de unidades de cada centro, pues un número determinado de profesores, ¿vale? Entonces, hasta ahí llega la administración. No es fácil que encuentres centros que estén con sobras de cupo, salvo que haya necesidades concretas muy específicas y que se obtengan. Y en primaria lo mismo, ¿vale? Que estén por encima de catálogo es complicado. Se habilitan a veces, pero no es lo común. Entonces, ¿qué vemos? Que la administración sí toma una serie de medidas a nivel normativo que están muy bien, pero a la hora de tomar decisiones reales en cuanto a aportación de recursos, creo que lo más importante es fundamentalmente humanos, ¿no? Es decir, un mayor número de profesores para atender determinadas necesidades. Ahí no, ahí no llegamos, ¿no? Entonces no se establecen esos medios, no llega el número de profesores para esas necesidades, ya no llega el número de profesores para atender, digamos, imagínate, ahora tenemos incluso, para atender todas estas necesidades, imagínate que las ratios ahora mismo, tanto en primaria, secundaria, tenemos ratios de 30 alumnos en secundaria, de 25 alumnos en primaria, que con la atención de un solo profesor es complejísimo llegar a todas las necesidades. Si nos metemos en una situación tan compleja como la vivimos en los 2 últimos años, es una bomba de relojería, ¿no? Entonces, hubo oportunidades en esta última etapa de poder progresar en ese sentido, en el establecimiento de medios y de recursos humanos para afrontar todo este tipo de situaciones, y la administración, pues yo creo que no está dando respuesta, ¿no?, a esas necesidades. Evidente que estes 2 cursos da pandemia tivo que haber algún tipo de merma no coñecemento, na socialización, e quería preguntarvos onde credes que se notou máis, ou por igual, no ámbito educativo ou no ámbito social de socialización dos alumnos? Juan Carlos, ti onde máis o notaches? No, eu quería un poquinho... Sí, tamén apunta, sí, o que queiras. Sí, no tema anterior, que me parece que é o cabalo fundamental nestes momentos, que é o problema da atención á diversidade nos centros. O sea, sí que se sacou un decreto de atención á diversidade, pero que é depois inviable levar á práctica. E dentro da atención á diversidade está o tema da precariedade dos servizos de orientación. Pode ser, por exemplo, en primaria, para os servizos de orientación, por o catálogo, por exemplo, as unidades de infantil non contan para destinar a un orientador a tempo completo a un centro. Entón, hai cantidad de orientadores compartidos entre centros. E cando estás compartido entre 2 centros, non estás nin un nin outro. Están traballando en precario.
cheos de traballo sin poder dar resposta a todas as necesidades educativas que hai nos centros. E unha labor importante dos orientadores pois está, que incluso está, traballar na mellora do benestar emocional dos alumnos e na prevención de todos os temas que estamos traballando. Entón, se a isto unimos que hai unha escasez de orientadores nos centros e non se lles axuda no seu traballo tendo que compartir centros, despois o profesorado de apoio tamén foi reducido, tanto aos AELs como aos PTs. Incluso este ano que había un programa que funcionaba ben, que era de arco, de apoio nos centros, só funcionou 2 meses. En decembro rematou. O profesorado proa de acompañamento tamén foi menor. Eses 1000 profesores que dixeron na época da pandemia que se habían contratado a máis, que eran ao final profesores que correspondían a programas europeos financiados con fondos europeos, este ano onde estiveron. Entón, todo isto redunda en que os titores se ven que non dan chegado a respostar ás necesidades dos alumnos. E cada vez o alumnado é máis diverso, é máis complicado. O sea, hai unha cantidade de necesidades educativas que antes non había. Antes, nos centros, escoitar TEA ou TEL ou TDAH era mínimo. Nos centros antes, pois, o porcentaxe de necesidades que podía haber en unha aula, pois, o mellor non chegaba ni ao 5%, pero agora podemos estar superando o 15% do alumnado que necesita unha atención especializada. E iso é o gran reto que temos que afrontar, que hai que ampliar os servicios de orientación e o profesorado de apoio. O esquema tradicional de un profesor 25 ou 30 alumnos nun aula, todos mirando para diante e seguindo unha lección, eso non funciona hoxe en día. O traballo en equipo, o traballo cooperativo, a atención ás diversas necesidades dos alumnos require de máis profesionais, con tempo para traballar, programar e poder dedicar a atender a todos os nenos e nenas para que podan ter éxito educativo. Bueno, sí, yo creo que un poco la conclusión es que se necesitan más medios humanos, ¿no? Y más recursos humanos en ese sentido, ¿no? Para afrontar ese tipo de situaciones. Y como eso, digamos que es un coste importante, pues también la administración es reacia a aportar esos cambios. Pero despois, por exemplo, nos centros, hai cousas que nos costa entender. Neste último ano, hai un montón de recursos para a implementación de un plan digital ou para a creación de asesores ADICS, e para eso hai recursos, se contratan profesores. Sin embargo, para solicitar un PT, porque tens mellor un centro 4 ou 5 nenos de espectro autista que hai que atender e que necesitan ese recurso importante, non hai. Entón, eso é difícil de entender. Sí, a raíz, perdón, Iria, ahora te doy a palabra, que tiña apuntado tamén que Galicia é a comunidade autónoma que máis alumnado ten con necesidades de apoio educativo. Creo que son case 16.700 alumnos en toda Galicia, con discapacidades de todo tipo, cun crecemento dun 4% no último ano. Iria, señora. Nada, eu coincido con eles, creo que dende Foampas levamos reivindicando todo este ano a necesidade de máis AELs, de máis PTs, de máis orientación, e a verdade é que a realidade é que non hai. O sea, no meu centro sí non teño nada que decir, pero no resto dos centros sí que é verdad que non existen, non están, e o orientador compartido non ten sentido, ou incluso non só con 2 centros, hai algún que comparte con 3, entón non lle vemos sentido. E o que comentaba el de un orientador por cada 1000, creo que sucede en todos os centros de Vigo, menos en Valadares, que acaban de aprobarlle un orientador e medio, o sea, van a compartir dentro do centro de Valadares o orientador, pero o resto está igual. E a pregunta que facías co tema de que vemos si máis problemas educativos ou máis de socialización, nos de Foampas vemos as dúas cousas. Vemos nos pequenos moitos problemas de linguaxe, o sea, porque non aprendemos só co oído, senón que tamén aprendemos vendo como se coloca a lingua, vendo como falan o profesorado, e entón os de infantil teñen moitos problemas coas R's, coa Z, coas L's, coas B's, moitos problemas de linguaxe que moitas familias falan con nós en plan, que falan fatal comparado co irmán, e efectivamente porque non ve o profesor ou a profesora como repite. E despois o problema de socialización é un problema claro, que se ve igual máis avanzado ao final da etapa de educación infantil, da educación primaria, e cando empeza no instituto. Eu creo que lles está costando moito relacionarse, moito volver a falar entre eles e mostrarse. É unha educación diferente
diferente a que podíamos ter nós cando éramos máis pequenos, ou eles acaban de sofrer unha pandemia, e eu creo que aínda non sabemos as consecuencias que vai ter o que pasou neles e na educación. Sí. Bueno, problemas coa linguaxe non creo que tiñades vos, pero outras cousas sí. Sí, bueno, eu coincido totalmente co que acaba de decir Iria. É un combinado das dúas cousas. Unha baixa do rendemento académico, porque o que é o proceso de ensino aprendizaxe deteriorouse, non o mesmo verlle unha cara a unha persoa, ver como reacciona, os seus xestos, o proceso de comunicación partiuse. E entonces eso tamén levou a que o rendemento ese baixase. E tamén hai que contar todos aqueles meses famosos do confinamento, onde se improvisou, cada quen o mellor que puido, con boa vontade, pero non deixou de ser unha improvisación. E logo, a nivel social, por suposto, que determinadas técnicas de comunicación, de achegarse entre eles, perdéronse durante 2 anos. Antes preguntabas que pasou, que había alumnado, que non se quería quitar as máscaras e tal. Moitas veces non era por unha cuestión de medo ou ao COVID, sino de a ver que van a pensar da miña cara, non? É como se levas falando unha relación por teléfono durante 2 anos con unha persona e dice, pois, ahora non quero mostrar porque a ver que vai pensar de min. E houve xente moi reacia a eso. Sí, sí. Juan Carlos, problemas de linguaxe como os que diría, por exemplo, vos tivechedes algún? Sí, é evidente que o retraso na adquisición da linguaxe, sobre todo nos pequenos, existe, non? O sea, de feito, os pequenos aprenden a falar por imitación e a máscara, pois, sempre é un elemento, unha barrera, non? Entón, sí que é evidente que hai un retraso. Despois, o tempo tamén deste que estuveramos confinados en casa, pois, bueno, supuso unha rachar, non? Cunhas dinámicas que se viñan establecendo nos centros e que viña facendo o alumnado, empezar a aprender e a traballar dun modo diferente e con novos medios e novas formas, non? Incluso unha vez na volta á escola, cos grupos burbulla, tamén estar illados cada grupo do resto e non haber o contacto dos pequenos cos maiores, non poder facer ese tipo de actividades conxuntas, tamén impediu poder facer que avanzaran como avanzarían nunha situación normal. O sea, a pandemia veu a rachar cunha serie de dinámicas, cunha forma de vivir ou de traballar ou de aprender que tiñamos, nos impuso outra. Despois, a marxen do cambio social que está vendo e toda a digitalización bestial que estamos tendo, pois, ahora mesmo, despois cos cambios normativos que veñen, supón que o proceso de aprendizaxe está en cambio, está en un cambio. Nos estamos adaptando ao profesorado, se está adaptando ao alumnado e no medio de todo eso, pois, bueno, sempre hai nenos e nenas que perden, non? Sobre todo, quen vai ter máis dificultades? Pois aqueles que máis axuda precisan. Volvemos ao tema de antes, a importancia da atención á diversidade, a importancia de reforzar o profesorado e poder atender a todo o alumnado e poder solucionar estas pequenas eivas que foron quedando nestes 2 anos, que foron complicados. E despois tamén este ano tamén houve moito absentismo dos nenos por continuos cuarentenas, por baixas, que tamén repercuten, no asistir, en ter que estar quedando en casa cando eras contacto estreito, despois non. Todas estas cousas foron alterando o normal funcionamento dun curso escolar. A verdade é que, vendo todo con perspectiva, foi bastante caótico e unha milagre case chegar vivos a este final de curso. Temos que facer unha pequena pausa publicitaria e continuamos neste Vigo a Debate.